Boas noites, benvidos á última entrevista en clave electoral, nas que, como saben, estamos analizando as propostas de cada partido de cara ás eleccións xerais do 20 de decembro. En esta última entrevista, o noso convidado é o candidato ao Senado do Partido Popular por Lugo, José Manuel Barreiro. Boas noites e benvido. Que tal? Boas noites. Primeiro farei unhas preguntas de corte máis persoal para coñecelo mellor e despois xa as propostas do seu partido. Moi ben. Comezo preguntándolle que estudos ten e cal é o seu traballo actual. Bueno, son doutor en Ciencias Económicas e Empresariais e son catedrático da Universidade de Santiago. Exerce como senador. Sí, bueno, neste momento, claro, estou en excedencia, porque así o regula a legislación en España, estou en excedencia na miña plaza de catedrático e son senador pola provincia de Lugo do Reino de España. Que idiomas manexa, pero en cal soe expresarse? Eu solo expresarme habitualmente en galego, no entorno máis próximo, por así dicilo, porque foi a miña lengua materna, foi a lengua na que aprendín a falar. Ben, a verdade é que agora, neste tempo que estou en Madrid, pois, obviamente, falo máis en castelán, porque, como é lóxico, a maioría da xente que alistamos, aínda que podemos ter outras linguas de orixen ou nativas, pois temos unha lingua común que é o castelán. E eu pertenezo a unha xeración que temos unha carencia moi importante desde o meu punto de vista na formación en idiomas, e eu son un reflexo delo, é dicir, máis alá das lenguas maternas do galego e do castelán, máis ou menos deféndame en francés, pero temos unha carencia moi importante na formación, por exemplo, en inglés, que eu creo que é moi característica, por así dicilo, de personas que temos pois máis ou menos a edad que teño, non? Cal é o seu estado civil, fillos no caso de telos? Sí, estou casado, xa fai desde o ano 81, fai 34 anos, e teño dúas fillas. En lugar de residencia? Vivo aquí en Lugo, sí. Vamos, vivín moito tempo en Santiago, como consecuencia primeiro dos estudos, despois de que exercín ali de profesor na Facultade de Económicas, despois xa vin para aquí a poñer en marcha un centro, que é o que se chama hoxe a Facultade de Administración e Dirección de Empresas do campus de Lugo, e mantiven a docencia entre Santiago e Lugo durante un tempo, e despois xa me quedei ca docencia, con toda a docencia aquí no campus de Lugo, e desde esas fechas que máis ou menos mediados dos anos 90, finais dos anos 90, pois volvín a vivir aquí en Lugo. A nivel persoal, que proxecto estrela lle gustaría haber rematado cando remate esta legislatura que ainda non comezou? Bueno, non me quedaría con un solo, non? Eu, desde o punto de vista personal, pero tamén aí coincido, non? Coincide o personal co político. Eu creo que nós temos que dar un paso moi importante en todo o que ten que ver co sector primario, porque é un dos pilares fundamentales da economía desta provincia, non? Cando falo de sector primario, estou a referir tanto a leite, como a carne, como a pesca, como o sector forestal, e dicía que o paso ten que ir, na miña opinión, nas fórmulas organizativas. Temos carencias importantes en ese sentido, por lo tanto, eso réstanos capacidade de negociación. O exemplo da leite está sendo moi significativo nese terreo, e temos que ir tamén avanzar na creación de valor, é dicir, no proceso da cadena de valor hai que xenerar máis valor añadido nos produtos e, por lo tanto, incrementar a transformación, porque ese é o que nos vai a xerar máis riqueza. E avanzouse de forma importante, polo menos este goberno lexislou en esa materia, agora temos que utilizar eses instrumentos para que o resultado sexa o que realmente necesitamos. En canto ás propostas do seu partido, que opinan sobre o Senado? Debería desaparecer? Bueno, é obvio que eu son un firme defensor do Senado, pero non polo feito de que eu sexa senador, por dúas razóns fundamentalmente. A primeira, eu creo que é bon para España, é bon para a calidade democrática en España, é bon, en definitiva, para a calidade de vida dos españoles, que España sexa un Estado bicameral, que foi o que se decidiu cando se aprobou a Constitución. É dicir, que haxa dúas cámaras, e unha delas, que é o Senado, que cumpla unha función de cámara de reflexión, de cámara de enfriamento. Todos os países do noso entorno, todos os países avanzados teñen ese estado bicameral, con esquemas diferentes, pero sempre hai unha cámara de reflexión, de segunda lectura, vexase Estados Unidos, vexase Francia, vexase Gran Bretaña, vexase Alemania, etc. E a segunda razón, que ten se cabe ainda máis peso, desde o meu punto de vista, é que España é un país fortemente descentralizado. España non é un Estado federal, pero seguramente é dos países máis descentralizados que pode existir hoxe no mundo, con unha grande capacidade de autogoberno por parte das autonomías,
cun avance importante na defensa das señais de identidade, dicir que foi e está sendo positivo ese modelo propio que diseñamos en España do Estado das Autonomías. Por lo tanto, nun marco como ese é imprescindible que exista unha Cámara que articule o debate territorial. E esa é a función que a Constitución lle encomenda ao Senado. Tampouco é menos certo que aí hai que facer reformas que permitan avanzar precisamente nesa dirección de Cámara do Senado como Cámara territorial. Fago a mesma pregunta con respecto ás deputacións. Pois a resposta tamén é a mesma, non? Eu creo que as diputacións son necesarias. As diputacións, ademais, nunha provincia como a nosa, unha provincia con 67 concellos, algúns deles pequenos, precisamente, non só como di a Constitución, a institución de goberno provincial, que tamén, pero é que a Diputación cumple unha labor de apoio fundamental para os pequenos concellos, de vertebración do territorio, de prestación de determinados servicios, que sería totalmente imposible, non? E, en consecuencia, solamente pensando na rede de carreteras, por exemplo, que ten a Diputación de Lugo, e, por lo tanto, que permite aproximar a población aos núcleos fundamentales, pero en moitos dos servicios que se poden prestar a través das Diputacións. Ora, é verdad que non sempre se utilizaron as diputacións ou non sempre se utilizan as diputacións con ese carácter. En non poucas ocasións utilízanse as diputacións como un instrumento totalmente partidista. Este é o caso da Diputación Provincial de Lugo, que é unha institución ao servicio das dúas forzas políticas que en este momento gobernan aquí, con un agravante, que son dúas forzas políticas que perderon as eleccións, non teñen capacidade de goberno e, por lo tanto, levamos xa uns cuantos meses cunha situación de total e absoluto desgoberno na Deputación. Claro, ese modelo, a min ese modelo de Diputación non me gusta, obviamente. No tocante ás infraestructuras, o tema pendente con Lugo é a conexión ferroviaria. Que propostas levan neste eido? Bueno, unha proposta que anunciou precisamente aquí en Lugo a ministra de Fomento e o presidente da Xunta fai moi poucos días, que é algo tan concreto e tan fácil de entender como que Lugo terá conexión con alta velocidade. Lugo, a través de Monforte, conectará con Orense para poder situarnos en Madrid nun plazo ou nun período de tempo en torno a unhas 3 horas, un pouco menos de 3 horas. Ese é o compromiso claro do Ministerio de Fomento, da ministra de Fomento, e é o compromiso que nós defendemos desde Lugo. É dicir, non ten sentido que Lugo quede relegado da alta velocidade, ten que ter esa comunicación que é fundamental, e por iso aí non deixa de chamar a atención, non? Que haxa algunha forza política, como por exemplo o caso de Ciudadanos, que censurou claramente non a alta velocidade en Lugo, a alta velocidade en Galicia, que decía que non era rendible. Bueno, eu creo que esas propostas, digamos, que retratan a que nas fai. Galicia ten dereito e necesita alta velocidade, e Lugo, polo tanto, ten o mesmo dereito. No conxunto das outras infraestructuras, eu quixera aproveitar esta oportunidade para poñer de relieve que o esforzo que fixo este goberno de Mariano Rajoy nestes últimos anos foi enorme. Galicia capitalizou as inversións do Estado. Galicia recibiu entre un 12 e un 14% das inversións en infraestructuras do Estado, cando a media, nas épocas de bonanza económica e nas épocas de goberno socialista, non subía do 8%. É dicir, que en momentos de crise económica Galicia incrementou sustancialmente, e Lugo chegou a liderar tamén as inversións. Digo que neses momentos de fonda dificultade económica o esforzo e o compromiso do goberno de Rajoy está nese 12-14%, e cando eran épocas de abundancia non chegaba ao 8%. Hoxe mesmo vimos nos medios de comunicación que se licitaba un tramo importante da autovía de Lugo con Santiago, un tramo que afecta a provincia da Coruña, porque os da provincia de Lugo están xa todos rematados, falta un pouquiño despois de Palas, pero se licitábase en 150 e pico millóns de euros o tramo que une Melide con Arzúa, e nos próximos días vais a licitar o único tramo que falta, que é o que une Palas de Rei con Melide, que tivo algún retraso como consecuencia da Serra do Careón e dos estudios de impacto ambiental. Por lo tanto, creo que hai un compromiso moi claro. Rematouse a autovía do Cantábrico, que é fundamental para a comunicación con toda a cornisa cantábrica e para situarnos en Europa a través do sur de Francia. É unha das obras, eu creo que desde o punto de vista do movimento económico ten máis importancia. Por primeira vez se vai a poñer en marcha
o tramo do corredor da costa, do corredor da Mariña, que vai a comunicar, o tramo que fai o Estado, vamos, que comunicaría ca entrada da autovía ali en Barreiros, que, bueno, durante moitos anos, esa parte do Estado aparecían unhas cantidades simbólicas nos orzamentos, pero nunca se fixo nada. Ten que vir precisamente un goberno do PP para poñer en marcha ese tramo. En canto a unha das preocupacións dos cidadáns, o paro, que medidas levan para combatelo? Bueno, eu creo que o gran instrumento fundamental para combatir o paro son dous, pero que están intimamente ligados. É dicir, para que se cree traballo ten que reactivarse a economía, e non debemos desquecer que fai 4 anos, no ano 2011, a economía española era unha economía en recesión. É dicir, a economía española iba para baixo. O último ano, no ano 2011, pechamos con un crecemento negativo de menos 1%. Este ano 2015, vamos a pechar con un crecemento positivo de en torno ao 3,5%. É dicir, que nunha legislatura, as medidas que puxo en marcha o goberno de Rajoy propiciaron que a economía española medrase casi 5 puntos. É dicir, un punto negativo que absorbimos do ano 2011 e 3,5 que medramos este ano. Estamos en 4,5, prácticamente 5 puntos nunha legislatura cando estábamos en recesión. Iso que provocaba? Provocaba que destruíamos cada día 1.500 postos de traballo. Para que nos entendan mellor a xente que nos está vendo. Na época socialista, no ano 2011, había 1.500 personas que cada día se levantaban para ir ao seu traballo e cando volvían á noite volvían sin traballo. Isto era un drama, era un auténtico drama. E que se fixo agora? Pois que agora hai cada día 1.400 personas que cando o día anterior se deitan non teñen traballo e cando se levantan o día seguinte teñen un posto de traballo. É dicir, de destruir casi 3,5 millóns de postos de traballo a crear nestes 2 últimos anos 1 millón de postos de traballo. E iso por que foi posible? Foi posible porque se abordaron as reformas necesarias que a economía española precisaba, non? Entre elas, a máis vinculada, por así decirlo, o tema do emprego é a reforma laboral. En España, cando as empresas tiñan problemas, só había un mecanismo de axuste, que era botar a xente á calle. Claro, eso non pode ser. Por lo tanto, hubo que abordar un proceso de reforma laboral complementado con reformas co control do déficit, complementado ca reforma do sector financiero, bueno, cun paquete de medidas moi importante que vemos que está dando seus frutos, porque por eso quería poñer riba da mesa eses datos de destruir 3,5 millóns de postos de traballo a crear 1 millón. E por eso tamén o noso gran obxectivo é que no ano 2020 en España haxa 20 millóns de persoas traballando. E iso é factible, porque se mantemos o ritmo que tivemos nestes 2 anos, 14 e 15, de crear cada un deles 500.000 postos de traballo, estaremos no ano 20 nesa cifra de 20 millóns de persoas traballando. E iso que é un pouco a reflexión final da pregunta que vostede formulaba. A que nos leva? A que é imprescindible para ter seguridade no crecemento económico e para ter seguridade na creación de emprego, é imprescindible a estabilidade política. E nós creemos que o único partido que pode garantir esa estabilidade política é o Partido Popular, porque o fixo ao longo destes anos. Non menos importante, sobre todo nunha provincia como a Lugo, coa poboación tan envellecida, é o tema das pensións. Que medidas levan tanto para garantilas agora como nun futuro, para que sexa o sistema sostible? Pois mire, permíteme enlazar co que lle estaba dicindo. Unha das medidas é que haxa 20 millóns de persoas traballando. Por qué? Porque 20 millóns de persoas traballando son 20 millóns de cotizantes, para entendernos, non? E en consecuencia de garantía de sostibilidade do sistema público de pensións. E é importante que fagamos unha reflexión sobre este tema, porque no ano 2011 o sistema público de pensións estaba en risco. Estaba en risco porque, claro, unha economía en recesión, unha economía que destruye os postos de traballo que estaba destruindo 1.500 diarios, obviamente está poñendo en peligro ese sistema público de pensións. E que fixo o goberno para garantizalo? Bueno, primeiro, facer que a economía, é dicir, un paquete de reformas que permitan que a economía crezca, que como consecuencia do crecemento económico se creen postos de traballo, pero fixo algo moi importante, que aí, claro, hai un cambio total
con respecto ao que facían e pensaban os socialistas. Os socialistas habían conxelado as pensións. Recordemos a época de Zapatero, cando neste país se conxelaron as pensións. Que fai Mariano Rajoy? Garantizar por lei, aprobar unha lei que garantice o incremento das pensións. Digo de outra maneira, por lei en España está garantizado o poder adquisitivo, o mantemento do poder adquisitivo dos pensionistas. É dicir, que os 120.000 pensionistas da nosa provincia, casi, bueno, pouco menos da terceira parte da población desta provincia, teñen, por las medidas que adotou Mariano Rajoy, teñen garantizada por lei que as súas pensións nunca van a perder o poder adquisitivo. En que temos que traballar agora? Temos que traballar en que, ademais de garantizar ese poder adquisitivo, se incremente o valor desas pensións. E por eso, este objetivo que lle dicía eu de crecemento económico, creación de emprego, 20 millóns de persoas traballando que garantizarían non somente esas pensións, sino a sostibilidade do estado de benestar. Está nestes días de actualidade o sector lácteo. Que medidas levan para axudalos para que o seu sector volva a bons tempos? Bueno, cando me facía esas preguntas de carácter personal, vi vostede que era un dos elementos fundamentales nos que eu me centraba, por moitas razóns. A primeira, por unha obvia, non? Porque efectivamente é un dos pilares nos que se estrutura a nosa economía, non? Por lo tanto, hai que adoptar medidas que permitan reforzalo. Segundo, porque é unha das mellores fórmulas, tanto a leite como a carne, de asentamento da población no rural. Por lo tanto, cumple tamén unha función non só económica, sino social e de tipo demográfico, o asentar población e, por lo tanto, permitir tamén o incremento da población do rural. Bueno, que se fixo nestes anos e que se debe de facer en relación co sector lácteo e que sería válido para outros sectores. Bueno, primeiro fai non moitos meses, no mes de setembro, conseguiuse un acordo que foi histórico. Nunca se había conseguido ese acordo aquí en España. É que todas as partes implicadas no que a cadena do sector lácteo se sentasen nunha mesa. Tanto a produción como a fabricación, a industria, como a distribución e o propio goberno actuando de árbitro. Aí acadáronse unha serie de acordos. Leváronse a cabo unha serie de reunións de seguimento, dúas en concreto, para ver en que medida se iba avanzando. E este mismo mes, vaise a facer, digamos, a evaluación. E aí o goberno, a propia ministra de Agricultura, o dixo aquí en Lugo, dixo literalmente sacar a tarjeta roxa a quen non cumpla. Porque o que temos que saber, e creo que a estas alturas xa todo o mundo coñece, é que o goberno non pode impoñer ningún precio, como tampouco impuxo en Francia nin en ningún outro país, porque proíbe a lei. Pero ten que velar porque efectivamente os precios do sector lácteo, precio ao produtor, sexan superiores aos que hai neste momento. Que se fixo tamén? Pois, mire, negociouse unha política agraria común moi diferente a que tiñan negociado os socialistas. Cando nos chegamos ao goberno, cando Rajoy chegou ao goberno, si nos aceptamos o que habían negociado os socialistas, o que había negociado primeiro unha exministra galega e despois outra exministra cordobesa, houbera sido a ruína para o sector lácteo. Porque os socialistas aceptaban unha tasa plana de en torno a 100 e pico, 200 euros por hectárea. Iso sería a ruína, porque a media está en 500 euros por hectárea. É dicir, que nun momento en donde o que se había negociado era unha PAC a baixa, unha PAC lesiva para os intereses dos gandeiros lucenses e dos gandeiros galegos, este goberno conseguiu renegociar unha PAC máis favorecedora, 250 millóns de euros entre PAC e pagos acoplados. Que se fixo tamén? Puxéronse en marcha unha serie de leyes que, por resumir, fundamentalmente van dirixidas en dúas direccións. Unha que se chama a Lei da Cadena de Valor, e este é un objetivo fundamental, clave, e é que hai que favorecer aqueles procesos que permitan a creación de valor. É dicir, nós temos que transformar o noso leite, temos que transformar os nosos produtos do sector primario. Por qué? Porque é o que nos vai a dar valor engadido. E tamén se aprobou legislación para que melloremos a nosa estrutura organizativa. Explícome. Nós temos unha organización, temos explotacións moi punteiras, desde o punto de vista da súa infraestructura, desde o punto de vista da genética, desde o punto de vista dos seus equipamentos, pero temos un déficit grave, moi grave, e é que a nosa organización é moi débil e, polo tanto, non nos permite ter capacidade de negociación, capacidade, en definitiva, de impoñer os precios.
Con un exemplo vais entender, eu creo que moito mellor. Estes días leíase nos medios de comunicación que por que se pagaba máis o leite, por exemplo, en Asturias, ou por que se pagaba máis o leite en Andalucía que en Galicia. En Andalucía, que son prácticamente 8 millóns de consumidores, nós non chegamos aos 3, hai unha única OPL, unha única Organización de Produtores Lácteos. Entenderán seguramente todos cantos nos están vendo que a capacidade de negociación que ten é moi superior. E unha única cooperativa. Solo en Lugo temos 45 cooperativas. Temos que avanzar por aí, temos que avanzar nesas dúas direccións. Organizarnos mellor e, ao mesmo tempo, crear procesos de creación, ou facilitar, perdón, a creación de procesos que incrementen o valor engadido. Por lo tanto, eu creo que aí temos que seguir avanzando nesa mesma dirección ao longo da próxima legislatura. Nos, desde logo, como lle dicía ao principio, vamos a estar sempre ao lado do sector primario, do lácteo, da carne, da pesca, por certo. Por certo, hoxe se firmaban acordos importantes en materia pesqueira. Pense que, por exemplo, no caso da merluza, plantexabas unha disminución da cuota para determinadas zonas, non na zona norte, pero en determinadas zonas que suporía unha perda de por riba do 60%. Ao final, esa rebaixa quedou en pouco máis dun 20%. Por tanto, non é o mismo negociar dunha maneira que negociar de outra. Apuntábamos nesta resposta que o sector lácteo é un dos piares incluso para afianzar poboación no rural. Que outras medidas levan para frear o despoboamento? Bueno, eu creo que todo aquilo que sexa favorecer, no caso do rural, non, pero en xeral, favorecer a creación de estruturas productivas que creen valor, vai nesa dirección. Pero a mellor forma, na miña opinión, para favorecer a demografía, que nazcan nenas e nenos, é fundamentalmente o emprego. O emprego é o mellor instrumento desde o punto de vista demográfico. Por qué? Porque cando unha persona ten emprego, cando unha parexa teñen traballo, os dous poden facer un proxecto de vida. E se fan ese proxecto de vida, van a ter fillos. E, polo tanto, esa é a medida fundamental. Ora, claro, se nos movemos nun horizonte de incertidumbre, ahora España conseguiu chegar a un momento de creación de confianza, de estabilidade política fundamental para ese crecemento económico e a creación de emprego, pero que temos que seguir avanzando porque hai 4 millóns de personas, máis de 4 millóns de personas que ainda non teñen un posto de traballo. Simplemente, que conseguimos? O que conseguimos con ese gran sacrificio da sociedade española e ca dirección política do Partido Popular de Mariano Rajoy? Bueno, cambiar unha tendencia e ver que estamos indo no bon camiño. E aí é o que non podemos, polo tanto, permitirnos volver para atrás. Se volvemos para atrás, volveríamos a unha situación de incertidumbre. E, claro, unha situación de incertidumbre é, digamos, o maior atentado, por así dicilo, é o maior ataque desde o punto de vista demográfico. En canto á sanidade, que é un tema sensible para a cidadanía, que propostas levan? Bueno, aquí no tema da sanidade creo que é bom facer algunha precisión, non? Cando nós chegamos ao goberno, a deuda en España da sanidade era de 16.000 millóns de euros. Había medicamentos que non se pagaban, como sabe, a sanidade está transferida ás comunidades autónomas, pero había comunidades autónomas que non pagaban a farmacia, co que isto representa. En Cataluña hubo que tratar de acudir, aplicar a solidaridade nacional para que se pagaran os medicamentos. En Cataluña pechaban centros de saúde, en Cataluña pechaban camas hospitalarias, polo tanto, claro, hubo que ese conxunto de medidas permitiron reconducir esa deuda sanitaria. Segundo e moi importante, que debería de empezar por aí, nós temos hoxe en día quizá o mellor sistema sanitario do mundo, que é un sistema sanitario de calidade, é público, é universal e é gratuito. E debemos de sentirnos moi orgullosos del. E temos que afianzarlo, temos que, polo tanto, adoptar medidas para darlle esa estabilidade e esa seguridade. Por eso, medidas que crean unha deuda como a que había antes, de 16.000 millóns de euros, obviamente non é a fórmula. Terceiro, creo que se debe de avanzar na uniformización, por así decirlo, de todos os procesos e das coberturas. Explícome. Que as coberturas que, desde o punto de vista sanitario, existan en Galicia, se sean as mesmas que en Cataluña, que en calquer outro sitio. Por lo tanto, que calquer cidadano ten garantido esas coberturas sanitarias con independencia de onde viva. Eu creo que eso é unha medida moi importante. Pero
a mellor fórmula para que a sanidade siga cumplindo esos criterios é precisamente que teñamos esa estabilidade que nos permita creación de riqueza, porque, en definitiva, unha forma de distribuíla é tamén a través da propia sanidade. Desde logo, este goberno foi o que foi capaz de garantizar, e digo máis incluso, en momentos de dificultade, en momentos de crise económica, mantiveronse todas as coberturas sanitarias, todas as coberturas sanitarias. Por tanto, eso creo que é moi importante. No caso concreto da nosa provincia e da nosa cidade, temos 3 magníficos hospitales. Temos un hospital na cidade de Lugo que, cando Alberto Núñez chegou, encontrouse con un edificio, pero un edificio que non valía para prestar atención sanitaria, porque non había equipamento e, o que é máis grave, non había dotación para facer ese equipamento. Alberto Núñez conseguiu consignar eses 40 millóns de euros que implicaba ese equipamento do Hospital de Lugo. En segundo lugar, estánse poñendo en marcha no Hospital de Lugo determinadas especialidades que nunca hubo. Véxase, acaba de vir un acelerador para a radioterapia, virá próximamente o segundo acelerador de última generación, medicina nuclear, puxose en marcha hemodinámica, é verdad que 8 horas, e polo tanto vamos a ver agora cales son os informes que os médicos nos din, que os cardiólogos nos din, para ver se efectivamente hai que poñela 24 horas ou non, pero non pode ser a sanidade, non pode ser que decidan unhos políticos, ou que se xogue ca sanidade, ou que unhos políticos decidan que especialidade ten que haber e como ten que... Non, iso teñen que ser os propios médicos, igual que son eles os que prescriben os medicamentos, tamén deben de ser eles os que digan o que hai que facer. E aquí é o criterio que se vai a seguir. En canto á educación, semella que España non chega a un acordo para a reforma educativa. Que propostas levan neste eido? Bueno, nos plantexamos para a próxima legislatura, efectivamente, tratar de acadar un consenso en materia de educación. Por que? Hombre, porque a educación é o pilar do futuro de unha sociedade, non? E tamén aquí temos que ser moi sinceros e moi claros. É dicir, España tiña as peores tasas de fracaso escolar. Bueno, entonces algo estaba funcionando mal. Algo se estaba facendo mal en educación cando os nosos mozos, no ámbito comunitario, acadaban os peores resultados, tanto en términos de fracaso escolar como en términos de formación. Segundo, a formación profesional, que ten que ser un dos mecanismos de futuro, porque trátase de adecuar a demanda que o tecido productivo nos fai a propia capacidade formativa. Por eso se puxo en marcha unha fórmula xa moi contrastada en Alemania, que é a formación profesional dual, que eu creo que é unha das apostas claras deste goberno. Puxeronse en marcha, ou máis que puxeronse en marcha, incrementáronse de forma sustancial os mecanismos de axuda para aquelas persoas que non teñan recursos económicos para poder estudiar. O capítulo de becas, que está consignado nos orzamentos do ano 2016, é o máis grande da historia. O máis grande da historia. Son casi 1.500 millóns de euros. Por lo tanto, é unha aposta clara pola educación, pola formación dual en materia profesional. Na educación universitaria, eu creo que estáse en Galicia, por exemplo. En Galicia, na educación universitaria, temos as taxas máis baixas de toda España. Por lo tanto, temos que camiñar na dirección que permita que a formación dos nosos mozos sexa adecuada á demanda que fai o mercado e, ademais, que sexa unha formación que garantice non solamente os coñecementos, senón que evite esas tasas de fracaso escolar ou esas tasas de paro na xente nova de, cando chegamos, estaba por riba do 50%. Baixou 4 ou 5 puntos, pero non é suficiente porque sigue sendo moi alto. Nós creemos que se debía de acadar un consenso en esta materia e nós, desde logo, vámoslo a plantexar. Pero, claro, con fórmulas que permitan correxir os desequilibrios que en materia de educación tiñamos. Para rematar, a corrupción política preocupa aos cidadáns? Que medidas levan neste eido? Bueno, preocupa aos cidadáns e preocupa, evidentemente, ao Partido Popular. Foi un dos graves problemas que tivemos ao longo desta legislatura, e eu comprendo que haxa cidadáns que teñan unha certa desafección dos políticos cando están vendo algúns exemplos que son deleznables, que son repugnantes, dos que nós nos sentimos avergonzados.
Nos sentímonos avergonzados de que personas, eu non falo de outros partidos, pero que personas do Partido Popular non fosen leales ca confianza que se había depositado en eles. Por eso, o primeiro que fixemos foi, primeiro, pedir perdón ao conxunto da sociedade española, fixo o propio presidente nas Cortes Generales. Pero fixéronse, en materia de corrupción, dúas cousas moi importantes polo seu significado, pola súa efectividade e porque nunca se habían feito en España. Nunca. A primeira é que en España, co Partido Popular e en materia de corrupción, funcionou o Estado de Dereito. É dicir, que o que meteu a Mau donde non debía, a Mau quedoulle presa. Funcionou a xusticia, está funcionando a xusticia e están funcionando os distintos mecanismos do Estado de Dereito. E digo isto que parecería obvio, porque non sempre foi así. E funcionou con independencia de cal fose o apelido ou cal fose o cargo presente ou pasado que tivese a persona que foi corrupta, ou que é corrupta. Por tanto, todo o peso da lei. Pero fíxose algo moi importante, e é que por primeira vez en España hai un paquete legislativo como non hai en ningún outro país de Europa, encamiñado precisamente aos temas de corrupción. En materia, a lei de transparencia, financiamento de partidos políticos, obligacións dos propios políticos, obligacións dos cargos. Creouse a Oficina de Xestión de Activos, é dicir, que o que rouba teno que devolver. O que rouba teno que devolver. Por tanto, temos hoxe un marco legislativo como nunca hubo. E eu pregúntome, diante das posicións, das opinións que ora manifestan algunhas forzas políticas, por que cando gobernaron non se adoptaron esas medidas? Tamén aquí tivo que ser un goberno do Partido Popular o que chegase para mudar, para cambiar esa situación. E por que non decilo? Para que aquel que mete a Mau non só lle quede presa a Mau, sino que teña que devolver todo, porque tamén aquí é importante devolver á sociedade, primeiro, a confianza e a credibilidade na política. Segundo, por devolver que recupere parte do esforzo, do sacrificio que estuvo facendo ao longo destes anos. A xente aquí pasou no mal. E, polo tanto, hai que devolvelo en todas as súas versións, tamén no tema da corrupción, tamén a través das distintas medidas económicas. Por eso eu insistí antes moito nese gran obxectivo, que o gran obxectivo para a próxima legislatura de seguir medrando económicamente e de crear 20 millóns de postos de traballo no ano 2020, porque eso vai a ser a garantía de que efectivamente vamos a continuar tendo un nivel de estado de benestar alto, o nivel que le corresponde a un país como España. Pero eso, e termino, solo se pode conseguir, solo hai unha fórmula para conseguirlo, que é manter a estabilidade política, manter a confianza. Si entramos nun proceso de inestabilidade política, non hai máis que ver o exemplo da Diputación de Lugo. Si entramos nun proceso de inestabilidade política, volveremos ao 2011 ou a unha situación peor. E eu creo que o único partido que pode garantizar esa estabilidade política é Mariano Rajoy e o Partido Popular, e neso estamos traballando e nesa dirección vamos a seguir traballando. Pois moitas gracias, José Manuel Barreiro, candidato ao Senado do Partido Popular por Lugo, por estar esta noite connosco. Gracias a vostedes, moi boas noites. E, como non, moitísimas grazas a todos vostedes por seguirnos nestas entrevistas en Clave Electoral. Hoxe é a última, pero mañá teremos o debate cos candidatos ao Congreso por Lugo, así que tampouco se o perdan. Que teñan moi boa noite.